E tua irmá fina e máis ti, onde estabades? Estábamos nunha pensión que era, non era pensión, era a casa de doña Herminia, que era íntima amiga porque era enfermera, era íntima amiga de Julita, que tamén era filla do tío José, da tía Josefa, e tamén nos cuidaba ali en Lugo, miraba por nós. Entonces buscounos ese sitio porque ela era viuda e a filla marcháraselle dar clase a unha aldea porque era maestra, e entonces nosotros quedamos ali para acompañala e máis para, sabes? Sí. Como era Doña? Doña Herminia era moi boa muller, pero moi estricta. Tamén era moi estricta. Pero non nos fixo ningún mal, ao revés, fíxonos moi ben, porque nosotros íbamos algo salvaxes da aldea, eu andaba fora casi todo o día, e viña toda sucia para casa, dicía miña mãe: miña filla, de onde ves? Parece que ves de mamar 7 coches. De sucia que iba, o sea que tú mira. Entón, pois viñamos así, e claro, ela non admitía nada deso, había que facer todo, a cama no momento, a lavarse, ben lavadas, e non había cuarto de baño, había que lavarse con unha tina e con as esponxas e coa auga, e como podíamos. Pois deronme clase a señorita Teijeiro, que me gustaba moito, que era de xeografía, a señorita Alicia, que era de latín, era moi boa profesora. Unha irmá de Cal Freire, de un profesor primeiro estivo na universidade, despois marchou de profesor para Madrid, Cal Freire, Ignacio Cal Freire, que tamén era, chamábase a señorita Marina, e tamén era moi boa muller, e era de Irixoa, filla do maestro de Irixoa. Ferrín é Bernardino Graña. Ferrín deume clase de francés, e Bernardino Graña. E tamén Bernardino Graña daba clase de inglés, a de francés levaba incorporada a literatura, e Ferrín dábanos clase tamén de literatura francesa, e moi ben. Cantos anos pasaste no Fingoi? 5 anos. Desde o segundo de bacharelato hasta o sexto, e despois tiven que marchar porque ali non había o preuniversitario, que se chamaba daquela, non o había. Entón, marchei con miña irmá, sempre con miña irmá, que actuaba... A irmá entrara un ano antes no Fingoi, non? 2 anos antes e 2 anos despois na universidade. Eu entrei 2 anos despois, cando fun para Santiago, eu tiña 2 anos menos que ela, e ela xa estaba na carreira. Eles eran moi estritos, non te pasaban o instituto e a enseñanza, tal, se non tiñas as cousas claras, boa ortografía, boa redacción, boa matemáticas. Como crees que che influiu a ti o Fingoi na tua construción, da tua personalidade, na tua educación, especialmente don Ricardo Carballo Calero? Moitísimo, porque ensinoume, e interesou, mira, como faría para que eu, sendo unha rapaciña de 12 anos, para 13, cando xa estaba en Fingoi, da aldea de Zudufeita e tal, e cheguei ali, e mira que eu conto aí, que a primeira obra que eu vin representar, penso que foi nas Navidades, na función da Navidad, foi un mimo griego. Entón, o mimo, que non é como o entendemos, porque o entendemos que é, sobre todo, mímica, por xestos e tal e cual, pero o mimo griego eran unhas pezas moi breves, escritas en verso, que se chamaban mini iambi,
porque estaban escritos en verso iámpico. Entón, eran eso, e estaban feitas, e tiñan unha linguaxe así un pouco picante, un pouco, sabes, o sea, había un autor, estaban representando ese mimo, e a min quedouseme grabado para sempre. Nunca o esquecín. Era o de un zapateiro que probaba os zapatos a unhas señoras da época, non? Entón, o zapateiro dicía moi pouca cousa, e era moi brevísimo, era como un sketch de hoxe, non? Entón, probáballe o zapato e dicíalle, falaba, eso sei no agora porque o estudiei porque botei mau del tamén cando eu era profesora de teatro, sabes? Botei mau do mimo ese, que era de Herodas, que é do século III antes de Cristo. E ten 9 peciñas desas curtas, e son, algunhas son, dicíame o profesor de griego, pero como facíais isto no colexio, se isto é moi verde? Eu dicíalle, pero non debía ser tan verde, cando, desde logo, nosotros facíamos, que a min encantou, me pareceume, e representaban as rapazas maiores xa, non sabes? E pareceronme tan elegantes, tan guapas, e o señor puñelles os zapatos nos pés, e dicíalles bueno, falaba de todo, do ben feitos que estaban os zapatos, do color dos zapatos, había os verdes, había os de outros colores, xa non me acordo, pero os verdes estaban. E puñelle, e dos ben feitos que tiñan os pés, do ben axeitados que estaban os zapatos aos pés, e despois tamén falaban cousas da vida das mulleres, non? Que se o marido, que se facía isto, que se facía aquilo, que se enfadaba, xa naquele tempo se enfadaban os maridos. Que se lle parecía ben, se lle parecía mal, e tal e cual, sabes? Pois esa que vicheste moi enriquecida. Moi enriquecida, sí. E moi influenciada pola tua educación. Claro. En especial por don Ricardo Carballo Calero. Claro, en especial por el e polos demais tamén, porque desde logo o colexio, bueno, cando xa iba sendo grandín, desde que facías a revalida do bachillerato elemental, ibas a clases de conducir. Conducíamos os homens e as mulleres. Íbamos ás clases de conducir. Bueno, estábamos todos deseando que chegara aí a coller un coche vello que tiña ali unha rubia. Íbamos conducir con aquelo. Despois o que nos daba clase tamén era, espera, como se chamaba? Non me acordo, sabelo tua nai. E tiña unha filla no colexio, tamén era outro represaliado do franquismo, fíxate tú por onde. Estaba ali de chofer, era o chofer do autobús e o que nos daba as clases de conducir. E era o chofer do autobús que nos iba a recoller todos os días e nos levaba ás excursións e tal e cual. E tiña unha filla no Fingoi que se chamaba Olguita. Sí. E era un señor, eu creo que hoje vexo simpático, naquele tempo dicía, ai, este Manolo é me parece que se chamaba Manolo, é moi repugnante. Pero eu nunca soupen que eran represaliados, hasta que salín dali. Realmente nunca o soupen. Nunca. O sea que non se nos falaba desas cousas, nin de... non. E había cura, que o cura era outro repugnante de medo. Ainda o volvín a atopar aquí no colexio das miñas nenas, pero xa salira de cura, xa tiña fillos e todo. E era o cura ese que, don José Castro, eso sí, tamén nos preparaba a fondo. Eu levei, na reválida de cuarto, me parece que levei un 10 en religión, porque din todos os argumentos para demostrar que os evanxelios eran auténticos, non eran unha invención. El explicaronos eso e eu din todos os argumentos que el dera, pois calqueinos ali. E claro, debeulle sorprender, porque
unha cousa tan complicada, non?